Boas noites. A resaca das eleccións galegas segue a deixar valoracións e nesta ocasión foi a alcaldesa de Lugo a que defendeu o papel realizado polo candidato socialista Xoaquín Fernández Leiceaga. Para Lara Méndez non ten ningún sentido pedir a dimisión de Leiceaga, xa que agora mesmo o único cargo que ostenta é o de parlamentario e esa é unha condición que lle deron os galegos. A dimisión de Leiceaga de que? De parlamentario, un parlamentario electo escollido democráticamente pola ciudadanía? Eu creo que eso non ten lugar na acción. É dicir, o único cargo que ostentaba Leiceaga era ser o candidato a presidencia da Xunta de Galicia, evidentemente, unha vez elaboradas os resultados, evidentemente xa non é, deixou de ser a condición de candidato perdeuna e non é o presidente da Xunta de Galicia, co cual é un parlamentario máis do grupo parlamentario que se presentou por esa mesma regla de tres, podíamos pedir a dimisión de todos os parlamentarios. Eu creo que eso non ten sentido. Que hai unha forza que ganou as eleccións, que non será contra que loitábamos contra unhas políticas levadas a cabo nos últimos anos que era o que queríamos que realmente se cambiase, non? O que tamén visualizamos que as mareas ali onde gobernan tamén sufren un maior desgaste, non? Creo que ademais máis notablemente que en outros casos, pero tamén é certo que estes datos tampouco son extrapolables, non? Cada cita electoral ten as súas connotacións, os electores son moi sabios e moi inteligentes, saben a quen votan e para quen votan. E onte lles informábamos das palabras do alcalde Becerreá, Manuel Martínez, nas que acusaba o exsecretario xeral dos socialistas galegos, José Ramón Gómez Besteiro, de seguir a dirixir o partido en Galicia, unhas palabras que hoxe refrendou a alcaldesa de Sarria, Pilar López, que dixo que esa situación é algo que coñece todo o mundo. Ti tamén crees, como outro exalcalde socialista e alcalde, que hai alguén que goberna o partido por detrás? Hombre, eso está claro. Sí, pero sin lugar a dudas, pero bueno, yo creo que todo el mundo lo sabe y tampoco está muy escondido, ¿no? Pois o mismo nombre que ela, os que gobernan. Que non sé de que... Hombre, sí. E no pleno da Deputación de onte, xa lles informamos que o deputado non adscrito Manuel Martínez conseguiu sacar adiante, grazas ao apoio do Partido Popular, unha moción para dispoñer de soldo da institución, un despacho, un auxiliar administrativo e formar parte da Comisión de Contas e da Xunta de Voceiros, unha situación que dende o PSOE ben ilegal e que o presidente da Deputación, Darío Campos, sentenciou asegurando que calquer cousa relacionada con Manuel Martínez é un tema do que non vai a falar máis. Eu creo que dixen xa moitas veces, o tema de Manuel Martínez eu tiña zanjado. Estou centrado en ejecutar os presupostos desta Diputación e, obviamente, se o Bloque, como a calquer partido político, calquer persoa pode recorrilo, está no seu dereito e nos, vos sabeis un pouco a línea de actuación de Manuel Martínez e eu creo que é un tema que vou dar zanjado. Manuel Martínez non vou falar máis. As medidas que se tomen con ese tema se tomarán no seu momento e se estudiará o que haxe que estudiar, pero eu creo que calquer persona pode recorrer ou non recorrer ou estar de acordo ou non estar de acordo e eu creo que non ten máis importancia. É un acordo de pleno que de momento non tomou efecto e se verá o que pasa no futuro. Non deu tempo tampouco nin a estudiar o tema nin creo que sea o momento oportuno ahora mesmo para contestarvos o que vamos a facer nin deixar de facer. O Concello de Lugo solicitará ao Instituto Enerxético Galego unha subvención para instalar equipos de biomasa nas dependencias municipais de Frixa, un proxecto que está valorado en máis d'1 millón de euros, pero que en caso de obter a subvención, o Concello só terá que sufragar o 25% do total. O proxecto de implantación da rede de distribución de enerxía térmica nos edificios municipais no recinto da antigua Frixa, con un presuposto total de 1.035.028. Hai unha resolución da INEGA, do Instituto Enerxético de Galicia, pola que se establecen as bases reguladoras e se anuncia como dotario de subvencións para proxectos de rede de distribución de enerxía térmica con equipamentos de rexeneración con biomasa. Nos pretendemos na zona de Frixa que sea moito máis sostible e fixamos a toda prisa, a realidade, polos plazos que nos poñían, este proxecto que agora
que ahora presentamos, por un valor, como digo, de 1.035.007,28 euros, e queremos concurrir a esta subvención. E dende a oposición, o Partido Popular acusou o goberno local de frear as obras dos ascensores do Sagrado Corazón e de Fontiñas. Así o dixo a edil popular Isabel de Besa, que denunciou que no caso do ascensor do Sagrado Corazón non se licitaron as obras, mentres que no caso do ascensor de Fontiñas nin sequera se encargou a redacción do proxecto. Acusamos al gobierno local, una vez más, de frenar las inversiones para nuestro municipio. En este caso, acusamos de bloquear 2 de los elevadores o de las infraestructuras para mejorar la supresión de barreras arquitectónicas en Lugo, que son los ascensores del Sagrado Corazón y el ascensor de Avenida das Fontiñas con Ramón Montenegro, el actual Manuel Fraga. Estos 2 elevadores están bloqueados desde hace años. En el caso del ascensor del Sagrado Corazón, los vecinos llevan 10 años escuchando promesas electorales, elección tras elección, de la dotación de esta infraestructura, y a día de hoy ni siquiera se ha licitado nuevamente estas obras. En el caso del ascensor de Ronda das Fontiñas, ni siquiera a estas alturas se ha contratado a través de una encomienda de gestión a Bislusa para que redacte el proyecto necesario para una futura licitación destas obras. E dende Lugo Novo denunciaron a desidia do goberno local no que atinxe os valos de publicidade. Así o dixo o voceiro municipal de Lugo Novo, Santiago Fernández Rocha, que asegurou que no Concello non saben cantos valos de publicidade hai na cidade, o que dixo supón un grave prexuízo económico para as arcas municipais. En estes momentos, nin o propio Concello creo que saiba cales son o número de vallas instaladas no Concello de Lugo, non? Porque non temos unha ordenanza que debe regular esta actividade e, en consecuencia, evidentemente, non hai ninguna normativa que regule a publicidade, non? O que si sabemos é que temos 35 expedientes abertos, pero, claro, moitos desos expedientes non poden levarse a efecto porque non hai un informe de arquitectura, dado que non hai falta de persoal e, polo tanto, este expediente acaban caducando. E en estes momentos, pois, moitas empresas publicitarias xa pasan do Concello de pedir licencia porque saben que non vai a pasar absolutamente nada. En consecuencia, o que estamos apreciando é que o Concello non está, bueno, pois, recaudando unha importante cantidade de diñeiro de publicidade. Detidos pai e fillo por un suposto apuñalamento nas inmediacións da Rúa Tui na madrugada do sábado ao domingo, pero a policía tamén lle comunicou á vítima a súa detención por golpear supostamente cunha barra de ferro a un dos seus agresores. Así o publica El Progreso. 2 homes, pai e fillo, foron detidos o pasado domingo por apuñalar supostamente a un mozo no transcurso dunha pelexa rexistrada de madrugada en plena rúa nas inmediacións da Rúa Tui. A liorta produciuse na noite do sábado domingo cando un grupo de persoas enfrontáronse ás portas dun local de copas. A discusión comezou cun enfrontamento verbal, pero foi subindo de ton e acabou con varios feridos. Segundo o xornal El Progreso, o ferido máis grave foi un mozo que recibiu 3 puñaladas nas costas e no estómago, así como varios cortes nos dedos dunha man. Posteriormente, foi trasladado en ambulancia ao hospital, onde lle deron a alta unhas horas máis tarde. Cando foi a comisaría a interpor a denuncia, os axentes comunicáronlle que o ían deter, xa que un dos supostos autores das puñaladas tamén tivo que recibir asistencia sanitaria, xa que lle deron un golpe na cabeza cunha barra de ferro e sinalouno a él como agresor. O mozo, con todo, negouno taxativamente e dixo incluso que non participara na liorta. E para evitar calquer suceso destas características ou doutras diferentes durante o San Froilán, esta mañá reuniuse a Xunta Local de Seguridade. Nesa xuntanza acordouse reforzar a presenza de axentes da Policía Local e da Policía Nacional nas rúas da cidade, especialmente nos días de maior afluenza de xente. A alcaldesa de Lugo, Lara Méndez, e o subdelegado de Goberno, Ramón Carballo, presidiron esta mañá unha xunta local de seguridade, na que participaron os distintos corpos de seguridade da cidade. O obxectivo non foi outro que preparar e coordinar un dispositivo que garanta a seguridade e o normal desenvolvemento das festas patronais lucenses, que arrincarán o vindeiro martes.
Na Xunta, acordouse que o Concello reforzará a presenza da Policía Local con 7 ou 8 axentes e que haberá unha caseta na entrada do Parque de Rosalía. O Corpo de Bombeiros disporá dunha dotación avanzada na praza Horta do Seminario e unha ambulancia estará presente en todo momento. Pola súa banda, Ramón Carballo adiantou que a Policía Nacional tamén reforzará a súa presenza nas rúas da cidade, especialmente nos días con maior afluencia de xente. Neste eido, Lara Méndez explicou que este dispositivo fundamentase na prevención de posibles incidentes e na convivencia cidadá. Fixo fincapé na profesionalidade das distintas forzas de seguridade e pediu colaboración cidadá para que o San Froilán transcorra con normalidade e que un ano máis volva a ser un éxito. 90 comercios do centro da cidade participarán este venres pola noite nunha nova edición da Noite Aberta, unha iniciativa coa que as tendas agasallan os seus clientes con descontos especiais ou mesmo actuacións en directo. Esta iniciativa pretende, por una parte, dinamizar el centro y por otra parte, las tiendas buscan el agasajar, el hacer una fiesta para los clientes, para los amigos también, pero para los clientes. Entonces es un evento que, como decimos nosotros, se divide en dos partes. Por un lado, la fiesta que nosotras organizamos plenamente, que es la fiesta de calle, que empezaríamos a las 5:30 con el desfile que se hace en la Plaza Mayor. Y al finalizar el desfile, pues tendremos actuaciones que irán recorriendo todas las calles de los comercios participantes. Estas actuaciones lo que buscan pues es eso, el dinamizar, el que haya música, el que haya baile, el que haya colorido por las calles, que se vea un ambiente festivo. Serían las fiestas en las tiendas. Las tiendas cada vez se vuelcan más con la noche abierta y cada vez buscan nuevas iniciativas para atraer a los clientes. Entonces, bueno, pues nos podemos encontrar un poco de todo, con sorteos, con promociones, con actuaciones en directo. Os mellores xuristas do país reuniránse o venres e o sábado na 10ª edición das Xornadas Xurídicas de Sarria. Nesta edición a gran novidade é que, a diferenza doutros anos nos que cada ponente expoñía os seus coñecementos, haberá 3 táboas redondas. En cada unha delas debatirase sobre diferentes temas, entre os que se atopan a xurisdicción voluntaria, o dereito da familia e as cláusulas abusivas e a protección aos consumidores e usuarios. Evento importantísimo, xa que os mellores xuristas do plantel nacional vanse a atopar estes 2 días en Sarria. Estaremos ali o viernes o sábado, desde a mañá do viernes hasta o mediodía do sábado, e, bueno, esperemos que, como dun ano máis, sexan unha dos eventos tan máis importantes do Concello de Sarria. Este ano vai a ser un pouco distinto a outros anos. Antes eran charlas por cada ponente, agora vanse facer tres mesas redondas. Unha vai ser o sábado ás 11:30 da mañá, será sobre a jurisdicción voluntaria. A segunda mesa vai ser pola tarde, vai ser el derecho a la familia. E a terceira mesa e última mesa será o domingo pola mañá, serán las cláusulas abusivas e la protección a los consumidores e usuarios. A Deputación de Lugo colabora con estas xornadas dende a súa primeira edición, polo que este ano non iba a ser menos. E facémolo a través dunha axuda económica de 6.000 euros e tamén mediante a TIC, dando soporte técnico e gravando estas xornadas para a súa documentación e posterior difusión nas redes sociais. Máis de 800 persoas poderán participar nas actividades medioambientais programadas pola Deputación Provincial no Centro de Interpretación Terras do Miño. Estas actividades son de balde e incluirán 19 obradoiros e conferencias dirixidas a persoas de todas as idades. Unha das novidades desta edición será o obradoiro de maridaxe de queixos galegos con cervexas artesás. O prazo de inscripción para estas actividades ábrese mañá ás 12 do mediodía. Vai haber, que ten quizás seña un pouco original con respecto aos outros trimestres, un obradoiro de maridaxe entre queixos galegos e cervezas artesanas. Sabedes que a elaboración de cervezas é unha actividade moi interesada, está a xente moi entusiasmada con isto e agora queremos intentar unilo pois a degustación dos queixos, dos nosos queixos galegos. Temos actividades, como sempre, actividades que se levan a cabo en familia, actividades para adultos, actividades para pequenos.
Vamos ter unha programación para os días do Nadal, para as vacacións que van a ter os pequenos de Nadal, na que poderán estar ocupados e encantados e disfrutando deses días e, como non, aprendendo. Como digo, son gratuitas, están a disposición de todas as edades, estarán disponible o banner que temos na página web para este efecto a partir de mañá ás 12 do mediodía. E isto foi todo pola nosa parte, pero lembren que poden seguir informados a través do xornal El Progreso e do portal do grupo El Progreso galiciae.com. Deixámolos agora con imaxes da exposición sobre Gumersindo Pardo Reguera que se pode ver no Museo Provincial, pero lembren que voltamos nuns minutos coa información deportiva. Ata agora. Gran Muralla, unha das sete maravillas. Tanta muralla, e resulta que rematastes 13 séculos despois que a nosa. Menos lobos, que aquí non pintades nada. Poida que en colores non veñamos pintando dende hai séculos, pero sen dúbida, de pintura sabemos un chisquiño. O si que vos tomades as cousas con calma, máis de 2000 anos, mi madriña. Michael Facuade, a última fichaxe do Cafés Candelas Breogán chegará mañá a Lugo e, se é posible, adestrará cos seus novos compañeiros, circunstancia que permitirá que o ala pívot poida debutar no Estreo Ligueiro ante o Calzado Robusta. Va a venir tarde, con 1 o 2 entrenamientos, no tendríamos que depender de su rendimiento como en gran medida para ganar el partido de Logroño, pero bueno, vamos a necesitar pues lo mismo que Aaron Geranipur y que Gilling, que se acople lo antes posible. Van a ir con muy pocos entrenamientos. Sal Barco también, que prácticamente no ha estado en pretemporada. Pues sabemos que, bueno, las dificultades, ¿no? Pero eso no significa que no vayamos a ir allí con la intención de ganar y la intención de dar nuestro máximo y competir todo lo que podamos. E ata aquí a información deportiva de hoxe. Que teñan moi boa noite e ata mañá. A Gran Muralla, unha das sete maravillas. Tanta muralla, e resulta que rematastes 13 séculos despois que a nosa. Menos lobos, que aquí non pintades nada. Poida que en colores non veñamos pintando dende hai séculos, pero sen dúbida, de pintura sabemos un chisquiño. Iso sí, a vosa é máis longa. A muralla, digo.